Ola, que tal? Benvidos a unha nova entrevista en Diario de Arousa. Hoxe temos con nos a Paula Dios, que é a xerente da Fundación Deportiva Municipal da Illa de Arousa. Bos días, Paula, gracias por vir. Bo día a vos por invitarnos. Contame, é a Illa un concello moi deportista? Bueno, pois eu penso que sí, que a ver, andamos no 30% da poboación que fai deporte vinculado á Fundación Deportiva. O sea, aparte, pois os que veñen a Vila García, a Cambados, a piscina e todo eso. O sea, que eu creo que estamos nun de hábitos deportivos por encima da media galega. Sí. Cantos, non sei se sabedes, cantos clubes pode haber na illa de todos os deportes? A ver, dentro da Fundación temos membros dos clubes que teñen deporte base. Está o Club de Baloncesto Dorna, está o Club de Xadrez Dorna tamén, o Club de Dorna Sabela Dorna tamén, vale, da Asociación Cultural e Deportiva Dorna, todos. Despois está o Club de Piragüismo Illa de Arousa, está o Club de Ximnasia Rítmica Arousa e falta o Club Céltiga de fútbol. Despois, aparte, hai un club que se chama Illa de Arousa, que tamén ten baloncesto, pero non está ligado á Fundación por non ter deporte base. Sí que colaboramos con eles, fixeron un 3x3 o ano pasado e se colabora, pero como non teñen deporte base, non están, digamos, na toma de decisións que temos na Fundación. Claro. Cada un deses clubs ten un representante como patrono da Fundación Deportiva. Claro, o sea, que teñen que ter deporte base para poder estar dentro da Fundación. E, bueno, e non poden ser, temos aí como unha norma de que non poden ser do mismo, bueno, deporte, vamos, digamos. Porque imagínate que se crean pois 8 clubs de baloncesto, pois, bueno, pois un pouco para que todos se unan e se tal, e que busquen os obxectivos ou o que sexa, pero con un representante. E cal é a vosa función? Digamos. Sí, e cal é a vosa función dende a Fundación? Pois dende a Fundación, bueno, un pouquiño, pois eso, actuamos na promoción e axudamos aos clubs no deporte base, sobre todo, pero tamén no outro, xestionamos as instalacións do concello, que son poucas, pero que intentamos tamén, moitas veces tamén intentamos facer recursos e tal, e hai que obxectivizar, o sea, optimizar os que temos. Tampouco tería ningún sentido que teñamos instalacións paradas porque pertencen á educación ou porque a veces os permisos sí que se dificultan pois porque hai outra Consellería de Educación ou de tal que non che deixa entrar na instalación ata unha hora ou eso. Pois eu penso que gracias a non ter instalación municipal, pois sí que é verdad que explotamos ese tipo de instalacións. Pois bueno, un pouquiño dende a Fundación xestionamos ese tipo de instalacións e despois promocionamos nos directamente tamén a práctica deportiva. Sobre todo centrámonos un pouquiño máis pois eso, en deporte base e saúde. Vale, os clubs están un pouquiño aí metidos, pero levan a parte federada, teñen en torno ás 500 fichas federativas entre todos os clubes, e dende a Fundación pois temos outro tipo de actividades enfocadas un pouquiño máis á saúde. Tiñamos 200 e pico persoas que facían deporte coa Fundación, pois ven en pilates, en aeróbic, en mantemento para a terceira idade, nos sábados divertidos os de infantil, sabes, os de 3 a 6 anos. Colaboramos coa AMPA con actividades extraescolares. Dentro da AMPA tamén hai outras actividades deportivas que aparte das que hai na illa. E, bueno, un pouquiño estamos aí en todo eso. Son 200 e pico persoas que xa facían nesas actividades, máis agora, dende o 2023, que temos o ximnasio municipal, que temos outras 200 e pico persoas pois no ximnasio. Entón, bueno, eu creo que as cifras non son malas para tal. Sí, ademais estades constantemente facendo actividades, porque saídes na prensa, pois constantemente facendo actividades, e agora tedes dentro de moi poquinho a Festa do Deporte, que non sei se é o evento máis importante para vos. A ver, a Festa do Deporte a min é un evento que ademais gustame moito porque xusto focaliza o traballo da Fundación. Son todos os clubs que están aí, os que cada un pois promociona a súa actividade, entón pois é unha forma de que alguén que non está ligado a un club teña un día para probar ese tipo de actividade, que é o que nos interesa, sobre todo nos cativos, que moitas veces xa os centramos en un deporte pois porque os pais practicábamos un deporte, e entonces é un pouquiño para probar os distintos deportes que temos na illa e que
de esa festa naceu que moita xente se metera nun club durante o inverno e... O sea, que funciona para captar a xente, non? Temos en torno aos 700 participantes ou así, entonces, bueno, pois eu creo que non está mal. E despois eso, a continuación temos a semana seguinte o Carreiro en 10K, que tamén contamos eso, si enchemos inscripcións, que temos un máximo, son 650 participantes máis. Entón, bueno... En a Festa do Deporte, que se me podes explicar un poquinho máis que vai a pasar para a xente que non saiba de que vai, pois que poden ver ali? Pois eso, o que decía, todos os clubes teñen a súa propia actividade, digamos que empezamos o domingo con xadrez, podes apuntarte para participar nun torneo de xadrez, eles teñen torneos de xadrez no camiño todo o verán, pois o da Festa do Deporte foi o primeiro torneo no camiño que fixeron e entonces siguen con elo. Ti apúntaste e vas a participar ese día ali. Incluso, se non queres participar no que é a competición en sí, podes ir a xogar unha partida e un tal, porque teñen tamén unhas mesas ali para os máis pequenos e eso. Despois o luns temos a parte do Céltiga, que pon os seus adestradores tamén pois a disposición do evento, e fan xogos, pois algo de técnica de fútbol e iso. O martes tocalle baloncesto. O martes tocalle baloncesto, o mismo. Este ano o baloncesto ademais cambiámolo, tanto baloncesto como ximnasia rítmica, intentamos leválo tamén ao camiño. Entón vamos a facer na Praza do Regueiro, vamos a intentar levar as canastas para ali e que sexa un evento ali, pois un pequeno 3x3, pois eso, moitas veces fanse partidos de pais contra fillos, cada club un pouquiño, pois o que mellor lle funciona. O mércores tocalle a piragüismo, que pon os seus adestradores e as súas embarcacións a disposición de todo aquel que queira probar e ter unha experiencia no piragüismo, que ao final é algo que motiva moitísimo, porque claro, hai xente que, bueno, pois como non lo probé, pero, a ver, o baloncesto e tal, ti colles un balón e próbalo, pero ao final a embarcación non a testan a man. Entón, tanto piragüismo o mércores como Dornas a Vela o xoves, pois é algo que che poñen as embarcacións a disposición, poñenche os entendidos, porque, bueno, en Dornas tamén temos que che explican cultura mariñeira. O ano pasado tuvemos aí un problemilla porque con moito vento non pudemos salir, primamos un pouquiño tamén o de que sea algo, bueno, que non teña problemas nin que poida surxir nada. Entón, deronos unha charla pois enseñándonos nudos, enseñándonos como se izaba unha vela en terra e bueno, as partes da dorna e todo eso. Entón, bueno, pois sempre sacamos aí algo tal. O sábado temos que o domingo o de xadrez tamén me faltou, porque cambiamos de orde. Este ano, como lles tocaba organizar unha festa gastronómica, cambiaron para o domingo, sempre o sábado, pero o domingo con xadrez pola tarde, tamén ximnasia rítmica, temos a novedade de que nos vai a facer a súa exhibición no Regueiro. O sea, tamén vamos a levar o tapiz ao Regueiro e, en principio, como non teñen ningún exercicio de cinta, que sería o maior problema polo tipo, sí. Si o tempo nos acompaña, pois levaremos a ximnasia rítmica tamén ao Regueiro. E despois, por último, o sábado pola mañá, a Fundación organiza a marcha ciclista, donde, bueno, pois faise un percorrido pola illa, é un pouco tamén para fomentar o uso da bicicleta na illa, que non ten nin costas, o sea, en 7 km cuadrados nin siquiera tes moita distancia. Entón, pois, ao final, o que queremos é que a xente se mova camiñando, en bici, e fomentar un pouquiño todo eso. E tamén temos para os participantes pois un pequeno sorteo de algún material, tipo cascos, bidóns, candados. E despois pola tarde pois rematamos con un pouquiño homenaxe que sempre lle facemos aos deportistas. Dende o ano pasado facémolo no auditorio, porque pensábamos que, bueno, quedabas así un pouquiño no pabellón ao acabar ximnasia rítmica e non se lle daba como tanta importancia. Faise homenaxe a unha persoa que se dedica á Festa do Deporte. Eso está un pouquiño aí en secreto, porque aínda non o saben nin os propios... Nada, comunicaremos o día antes ou uns días antes. Sempre se homenaxea, pois ven a unha entidade, ven a unha persoa que estivese moi vinculada a un club de forma desinteresada e de voluntariado, que, pois, bueno, que os clubes consideran que é alguén que merece esa homenaxe.
E despois faise unha dedicatoria tamén ao deportista de base máis destacado dese ano, tamén está no aire. E despois, dende o ano pasado, tamén se suben pois a deportistas pois que quedaron de número 1, o sea, de primeiros na liga na que estaban xogando, que teñen algo destacado nesa temporada. Cada club pois propón un pouquiño intentamos que suban sempre así de todos os clubs alguén, e propón para pois, nada, simplemente un recoñecemento. Non sei se tedes cifras de que deporte o que máis xente atrae, os nenos sobre todo. Ou sigue sendo o fútbol? Está claro. Non cambia, Bueno, non? que conste que, a ver, en baloncesto tamén teñen moitos nenos. Temos un problema agora mesmo na illa que é en todos os lados, que é a natalidade, que nos vai a costar, nos deportes de equipo, vai nos a costar... A facer equipo, non? Exacto, porque, xa estamos collendo tamén un pouquiño pois de Vilanova e temos así de fora da illa tamén, pero sí, o fútbol sigue sendo o deporte un pouco estrella. A ver, o ano pasado, por exemplo, no Céltiga comezou o equipo femenino de senior, que foi un enganche tamén para as nenas. Porque quería decir isto, porque comparado co baloncesto, pois sí que é verdad que o baloncesto fixo un boom para arriba coas nenas. O sea, ademais, eu cheguei ao baloncesto toda a miña vida, e é verdad que íbamos aí un pouquiño detrás dos chicos, pero agora incluso houve temporadas, creo que fai 2 temporadas ou así, que superaban as chicas aos chicos. E son 100 e pico nenos que teñen tanto, 200 e pico licencias federativas creo que ten o Céltiga, e 100 e pico o baloncesto. Entonces, están aí ao nivel. Despois está piragüismo, tamén ten bastantes licencias, e, é un pouquiño... E ti cal animarías a probar máis alá do fútbol e das que son máis coñecidas? Cal dirías ti que é interesante que os nenos se Eu animen a probar? son das que digo que ata os 12 anos os nenos teñen que probar de todo. De feito, encántame que na AMPA pois metan cousas como judo, como atletismo, que este ano tivo, con Pablo Otero, tamén aí botando unha man, dando unha extraescolar, pois tivo un boom tamén. Teñen judo, teñen taekwondo, teñen atletismo, teñen tenis, a Fundación dou tenis tamén moitos anos, teñen patinaxe que o damos dende a Fundación. Eu animo a que todos os nenos ata os 12 anos teñen que probar de todo e teñen que formarse en todo, porque ao final cada un vai che dar algo que non podes ter con os outros. Pois ven ese equipo ou ven esa técnica. Para min é importantísimo a técnica de carreira, porque despois, pois sí, xogamos ao fútbol ou xogamos ao baloncesto, pero se non temos técnica de carreira, pois non é o mesmo. O sea, que proben un pouquiño de todo. Exacto. E ti como empezou o teu vínculo co deporte? Pois eu empecé, creo que no 90 algo, tiña que ter a data máis na miña cabeza. O primeiro ano que se fixo o baloncesto femenino na illa, pois fixemos 2 equipos de femenino. Eu era unha das xogadoras de esos equipos, e despois, de aí xa foi, pois eso, surxiu un pouco de facer a carreira, surxiu o de facer o curso de entrenadora de baloncesto, que tamén fun entrenadora de baloncesto, e despois, xa me metín un pouquiño no remate da licenciatura, empecé a dar actividades na fundación, e ata que a xerente que estaba naquel momento pois aprobou unha oposición e acabín... Canto tempo levas ti en total? Eu dende 2005. Na fundación. E que evolución notas en todos estes anos no deporte na illa? A ver, pouquiño a pouco, cando eu empecé había aeróbic e había terceira idade. Eu empecé como monitora porque facía un complemento entre xerente e monitora, facía doble... E eu, por exemplo, como monitora de terceira idade, tiña dúas mulleres. O primeiro día de clase tiña 2 mulleres e unha era con bastón. O sea, eso foi a miña primeira clase. Entón, pois pouquiño a pouco foise incrementando. Xa hubo algún grupo un pouquiño máis numeroso en anos anteriores, pero ese ano eran 2 mulleres e unha con bastón, e búscate la vida e tal. E ese ano acabamos metendo por primeira vez, por exemplo, en terceira idade, que para min foi un gran logro, a homes de terceira idade facendo deporte, que era curiosísimo, porque nadie se apuntaba. Sí, los hombres hacen deporte hasta los 18, hasta los 20 y pico, pero despois no... E as mulleres é ao revés.
As mulleres non tiñan cabida no deporte, pois porque daquela era difícil, e despois sí que facían máis actividade de saúde e de eso. Entón, bueno, acabamos ese ano, por exemplo, pois con 40 persoas en terceira idade, despois foise ampliando o aeróbic, pois xa houve un grupo de mantenimiento e un de aeróbic, despois chegou o pilates, que pasamos de ter 2 grupos e agora temos 11 grupos de pilates con 110 persoas. As actividades dos nenos de Navidad, de Semana Santa e de... pois eran un pouquiño máis esporádicas, no verán sí que se facían, pero é verdad que despois ampliamos a Semana Santa, a Navidad, o sea, na Nadal tamén nas vacacións se fai actividades cos nenos, ampliamos eso de facer actividades durante o ano cos nenos. Que pasa? Tiñamos o hándicap das instalacións, que se temos actividades extraescolares non podemos ter actividades de... Pero bueno, no 2023 xa foi un salto co do ximnasio, porque tiñamos aí tamén un grupiño de idade que eran os xóvenes, que unha vez que deixaban o deporte federado non facían deporte. Pois eso, eu, por exemplo, entrenei un equipo de baloncesto femenino e llegábamos a segundo de bachiller de ahora, que antes era COU, e deixábamos o baloncesto, e se iban a estudiar a Santiago máis todavía, se era femenino máis todavía, e un pouquiño aí estancábase. O sea, que o vosso reto principal sería conseguir que se faga deporte en todas as cidades, non? Exacto, exacto. Sí que é verdad que priorizamos o deporte base, pero é verdad que cos clubs é que prácticamente se ti fas un análise dos menores, eu fixera un estudio fai uns anos, e é que me daba máis do 100%. Por qué? Porque había nenos que estaban en máis dun club. O sea, é verdad que hai algún neno que non practica ningún dos deportes, pero hai nenos que están en 3 clubs. Entón, ao final, pois a porcentaxe era superior. E bueno, eso, despois, para min é algo que é un super orgullo ver, bueno, pois como está formada a fundación, que gracias ao Concello, a agrupación de mexilloeiros, xunto cos clubs, fan un traballo todo común, e despois ves que hai uns resultados, porque temos nomes, pois eso, como Pablo Otero, como Eva, que está xogando no Deportivo, Eva Dios, agora temos unha exportada que é Silvia, que naceu nas actividades da Fundación Deportiva, ela empezou nas actividades de verán e nas actividades de... Xoel Otero, que tamén en atletismo, aínda que non temos club de atletismo na illa, pero tamén é un neno que estivo vinculado á fundación. Son nenos que eu vin crecer ali en todas as actividades e seguro que me estou olvidando de alguén, pero bueno, eso. Claro. Xente da talla de Ramón Ferro que empezou fai moito tempo, Elvira, María Castro, que foron campeonas de España, sabes? Son, que dis, en un pueblo de 5.000 habitantes e hai todo eso e toda esa... Gracias ao soporte que vos lle damos. Claro, eu creo que sí, que algo ten que ver. Non, ao mellor estou equivocada, pero non o creo. Seguramente se non tiveran ese contacto desde pequeniños, esa facilidade de ter acceso ao deporte desde pequeniños, ao mellor non entraban neso. Eu sí que, xa te digo, é algo que teño aí que me resulta que eu penso que sin facer ningún estudio ni nada, creo que sí que en algo vai que se este facendo ben o traballo dende abaixo, tanto por parte dos clubs como... E que necesidades teñen os clubes da Illa de Arousa? Falabasme de instalacións, non sei se sería a principal demanda pola súa parte. De algún club sí, de outros non, evidentemente. A ver, o Céltiga eu penso que non ten... A ver, evidentemente sempre hai cousas que mellorar, sempre hai cousas que facer, pero bueno, o Céltiga eu creo que está cuberto en instalacións porque teñen os 2 campos. Despois, eso sí, que no baloncesto pois costa, porque claro, hai que compaxinar o pabellón co cole, entonces rematan as actividades extraescolares, que tamén queremos que todos practiquen moitos deportes, pero a vez tamén ten a necesidade de entrenar o club. Ximnasia rítmica ten un problema tamén de instalación, entre outras cousas porque incluso non dan nin altura, e todo, sabes, ese é un dos hándicaps. Despois, por exemplo, eu creo que o da natalidade vailles a costar a todos, ou vainos a costar a todos, porque... E despois, bueno, vimos aí na pandemia, tivemos que superar eso para min foi tremendísimo, o sea que, de feito, priorizámonos, deixamos de facer festa do deporte, Carreirón 10K e todo un pouquiño por priorizar todos os recursos
e que os clubs resurxiran e unha vez que eles estén outra vez, que eu penso que agora están outra vez estables, o sea, dentro de que se dificulta todo, ao final, ti pagas, por exemplo, por unha clase de inglés, pagas 70 euros por unha hora a semana, pero se che piden 70 euros por unha hora a semana por ir a practicar fútbol, pois son 3 días a semana, máis o desplazamento aos partidos, máis, sabes, o sea, mínimo son ao mellor 4 horas a semana que fan nos clubes, e se che piden 70 euros ao mes, seguramente lle digas, quero decir que a veces os pais, porque eu tamén son nai, pois nos parece que nos están pedindo moito, pero hai moita xente por detrás facendo un traballo importantísimo, e realmente, se ti analizas os gastos que ten un club, pois son uns gastos moi importantes, e que ao mellor en setembro teñen que poñer 6.000 ou 8.000 euros para licencias federativas e teñen que sacalos de algún sitio e alguén se está pois rompendo para facer todo eso. Entonces, bueno, eu creo que ali teñen pois tamén unha boa base que se fixo co das festas gastronómicas, eu creo que lle axuda moito. Animo a todos a que vayan a participar porque é verdad que eso ao final para eles pois é un desafogo moi grande. E bueno, non sei se tedes algún proxecto novo, algunha cousa na que estades traballando así. Bueno, agora mesmo eso, estamos un pouquiño nos o do ximnasio, bueno, agora xa empeza a rodar prácticamente solo, pero foi aí un tema tal. E en principio non, porque xa che digo, é que tampouco non tes as instalacións e non tes máis xente, o sea, e costa un poquinho meterlle máis, porque eu teño xente que está indo 3 días a semana, teño xente que está indo 5 días a semana, os meus nenos, por exemplo, participan en todas as actividades, non lle podes meter ninguna actividade a maiores porque non dan. O sea, na vida tamén, non sei se pecades os pais tamén de meter os nenos en moita cousa. A ver, eu sempre digo o que che decía antes, eu creo que hasta os 12 teñen que probar. O sea, e de feito eu prefiro que ao mellor non vayan 2 días a semana a baloncesto, pero sí que vayan un día e un día a outra cousa e non centralos en unha cousa sola. E bueno, eso, eu creo que tamén hai que ver e eu creo que hai que poñer a cimentación ben e que o que se está traballando se este facendo ben, ocuparnos da calidade das actividades, de ter sempre monitores, que me parece importantísimo. Na illa sempre se apostou por xente pois con formación, exactamente, ou ben licenciados ou ben técnicos superiores, pero é algo que dende o Colexio de Licenciados están reclamando dende fai moitísimos anos, que nos concellos non se contrate a nadie que non teña titulación. Na illa, pois, xa antes de estar eu, a xente que estaba ali era toda con titulación e sempre bueno, pois ao principio nos clubes era un pouquiño máis voluntariado e máis tal, pero que cada vez máis se exixe que teñan todos o mínimo de entrenador do deporte que sexa e eso, o sea que... E xa para ir rematando, que crees ti que aporta o deporte? Na vida non só dos nenos, non só na súa formación, sino de todos nós. Bueno, eu creo que é importantísimo, tanto pois para a saúde, evidentemente, está máis que demostrado, hai estudios, non o digo eu, incluso para o tema emocional, ensínalles moitísimas cousas, hoxe en día os nenos están moi acostumbrados a ter sus cosas, sus tal, pois aí hai que compartir. As alegrías son de todos, pero as derrotas tamén son de todos e pareceme algo, o sea, importantísimo, tanto no que é o deporte federado como no tema de saúde e de unha señora que eu, por exemplo, tiña un caso de unha señora da do bastón que empezou, xa non está aquí, que un día chegou e díxome, mira, que o médico dime que non veña a facer ximnasia, pero ti explicaches o que facíamos aquí na chamábamos de ximnasia, non me gusta utilizar ese término, pero bueno, ti explicabas o que facíamos aquí, e ela decíame, sí, pero dime que claro, que estou tan mal, que teño... Entonces o concelleiro de deportes da illa era o médico anterior e coñecía a esa señora moitísimo. Entón eu conteille, dixenlle, mira, chegou o médico novo este e dixenlle o nome da señora e dixenlle que non prates, que ni se te ocurra. Dile que ni se le ocurra, que dije yo, que ni se le ocurra, porque só o desplazamento camiñando ata ali
o que socializa coa outra xente que na casa está sola, que vive prácticamente, sabes, solo con eso, a mí xa me vale. Despois ali, ainda que se sente un pouquiño, e de feito ela sentábase, e facíamos, pois levantábamos rodillas, e ela facía sentada, e non pasaba nada, e cando podía levantábase e o facía. Entonces, bueno, pois creo que aí... Sí, claro, que a non ser que teña unha cousa gravísima que é recomendable. Exacto. Pois moitísimas gracias por vir hoxe ata aquí, Paula, que saia moi ben todo na Festa do Deporte. A vos por invitarnos. Nada, gracias a vostedes tamén por estar aí, vémonos na próxima entrevista.